Bos días a todos. Moitas grazas por acudir a esta reunión. Como sabedes, convocámosvos para abordar unha situación que está a xerar certa preocupación dentro do centro. Queremos falar sobre a familia e a Amina, que recentemente chegou a Galicia e está a ter dificultades para comunicarse co centro e integrarse plenamente na nosa comunidade educativa. O obxectivo de hoxe é analizar os retos que estamos detectando e propoñer solucións prácticas que axuden tanto a familia como a Amina a sentirse máis cómodas e integradas. Antes de comenzar, gustaríame facer unha breve rolda de presentación para asegurarnos de que todos nos coñecemos. Bueno, bos días, eu son Iria Fernández e son unha das educadoras do centro. Bos días, eu son Erika Mera e son outra das educadoras. A mí xa me coñecedes, sou Iago, sou o moderador da reunión, e agora que xa sabemos quen está presente, imos dar comezo á reunión. Bueno, pois comenzo eu expoñendo os retos que identificamos. Bueno, como xa mencionou o Iago, detectamos algunhas dificultades importantes na comunicación coa familia de Amina. Quero expoñer de maneira máis detallada os principais retos que podemos observar. O primeiro punto é a dificultade na comprensión da información do centro. Nos enviamos notas informativas, avisos e convocatorias aos pais de Amina, pero apenas temos respostas sobre estes. E non sabemos se a familia le ou simplemente non entende o que estamos comunicando. Isto fai que perdan moita información importante sobre o proceso que está a vivir a súa nena na escola. Tamén é a barreira lingüística, que, cando intentamos falar cos pais, notamos que teñen moitas dificultades para comprendernos e para expresarse en galego e en castelán. Isto pode xerar incomodidade e falta de confianza para comunicarse co profesorado, o que é unha barreira enorme tanto como para o que dixemos antes sobre as informacións que queremos mandarles. E tamén hai problemas de integración de Amina, xa que na aula está tímida, ás veces non segue as indicacións que mandamos, non quere facer as actividades porque non entende o que lle dicimos e tampouco se comunica cos demais. Entonces non pode adaptarse perfectamente e isto afecta o seu proceso de adaptación e desenvolvemento no centro. E dado todo isto, necesitamos pensar un plan de acción que nos axude a facilitar a integración ás familias e a crianza. Ok, moitas grazas, Iria. Como vedes, a situación está afectando tanto á familia como á propia Amina. Agora gustaríame abrir un pequeno debate para reflexionar sobre como percibimos esta situación e que poderíamos facer para mellorar a comunicación con eles. Para comenzar, plantexo-vos algunhas preguntas. Como credes que a familia está vivindo esta experiencia? Pensades que se poden sentir desbordados ou perdidos? Sí, eu penso que ao final é complicado tanto para os pais como para a nena. Non saber a lingua, non coñecer a ninguén, non entender as persoas. Eu penso que están moi perdidos e temos que intentar axudalos, claro. Claro, eles estaban incómodos porque non queran entender o que lle estamos a comunicar e non entenden nada o que estamos dicindo. Supoño que a situación da nena na casa tamén debe ser moi mala, a ver que ningún compañeiro xoga con ela porque non entende o que di. Entón, vendo isto, que poderíamos facer para asegurarnos de que comprenden as informacións que lles enviamos? Pois quizáis tratar de facer algunha reunión ou algo máis cercano con eles para que poidan sentirse máis comprendidos, cercanos a nós, e non que os deixamos de lado. Sí, que sexan máis dinámicos, máis vídeos, pictogramas, ou uso de algunha ferramenta que poda axudar a que entendan todo o que estamos a dicir. Cousas máis sinxelas. Que iniciativas poderíamos tomar para que a Amina se sinta máis cómoda na aula e mellore a súa integración cos seus compañeros? Pois sobre todo tratar de que non a deixen soa, de que síntase acompañada en todo momento tamén por nós, darlle seguridade, confianza. Sí, facer xogos non tanto de uso da lingua, sino de comunicación non verbal, porque ao final se de comunicación verbal ela non vai a poder participar como participan todos os nenos, e vai se sentir desplazada. Entón, eu diría de facer xogos así máis de comunicación non verbal que poda comunicarse con demais e colaborar entre todos. Que se adapte pouco a pouco. Sí. Vale. Para irse coñecendo tamén. Vale. Bueno, pois nada, tendo en conta as dificultades que identificamos, ou propoñer algunhas solucións que penso que poderían axudar a mellorar esta situación tamén. Eu penso que simplificar a comunicación escrita, ou seja, podemos elaborar notas informativas máis visuais, como dicía Iria, empregar pictogramas, traducións básicas á lingua da familia, sempre que sexa posible, ao final
axudará e asegurarémonos de que as mensaxes importantes pois sexan comprendidas, que é o que estamos buscando. Tamén podemos establecer un canal de comunicación máis accesible, é dicir, se os pais teñen problemas para entender os textos escritos, pois quizás sexa mellor enviarlles uns audios curtos explicándoles esa información, ou incluso tamén podemos ver se hai algún mediador cultural ou traductor na cidade que poda axudarnos. Promover a participación no centro, como dixen antes, pois se a familia non asiste ás reunións porque non se sente cómodos, pois debemos buscar algunha solución e outra forma para implicalos, como pois con comités personalizados para as actividades, onde poidan sentirse máis cómodos, relaxados, acompañados por nos en todo momento, integrados ao final. Axudar a integración tamén da mina na aula, como estábamos comentando, porque podríamos organizar actividades grupais máis guiadas para que se relacionen cos compañeiros de maneira máis natural e cada vez vaya a mellor. Usando imaxes ou rutinas visuais dentro da aula, eu penso que pode axudar a comprender mellor todas as indicacións diarias. Vale, grazas, Érica. Estas propostas parecen concretas e viables, e antes de pasar á seguinte parte da reunión, gustaríame saber se alguén máis quere engadir alguna idea ou sugestión sobre estas estrategias. A mí pareceme ben todo o que dixo a miña compañeira Érica, sobre todo o uso de pictogramas ou algún traductor que poda axudar a que estes pais poden entender todo o que vamos intentar decirles, adaptar todo o máximo posible. Sí, e poñer todos da nosa parte. Exacto. Vale, entón para rematar fagamos unha breve recapitulación dos acordos que chegamos hoxe, que son: implementaremos pictogramas e traduccións sinxelas nos documentos máis importantes para a familia. Buscaremos un canle de comunicación máis efectivo, posiblemente mediante audios ou un apoio dun mediador cultural. Tentaremos de fomentar a participación da familia nas actividades do centro, adaptando as convocatorias para que se sintan máis cómodos. E dentro da aula reforzaremos o apoio á mina con recursos visuais, actividades que favorezcan a súa integración co grupo. E como seguinte paso propoño que dentro de unos meses valoremos estas medidas para ver se dan un resultado. Tamén podemos deixar aberta a posibilidade de facer algún axuste ou necesidades que vayan surdindo, e antes de finalizar, gustaríame saber a vosa opinión sobre a reunión. Sentides vos cómodos co plan de acción? Sí, eu penso que está bastante ben para ir empezando, ir vendo como avanza a cousa, como se vai sentindo a nena, os pais. Sí, ao final son cousas simples que podemos facer e non nos custa nada intentar adaptar estas medidas. Pois moitas grazas a todos pola vosa implicación e agardo que con estas medidas podemos mellorar a situación de Amina e a súa familia e seguiremos en contacto para calquera novidade. Que teñades un bo día. Igualmente. Chao.